Sword of the Necromancer é un xogo que pertence a un pequeno clube de títulos desenvolvidos fora de Galicia que se poden gozar na nosa lingua. Mais esa non é a única conexión coa nosa terra. A obra máis coñecida no videoxogo da compositora ordense Inés Mirás é unha rica banda sonora con máis de 30 temas. Un panorama sonoro evocador, cheo de acción e aventura, que nos convida a persistir na desafiante busca dunha espada lendaria. O estudo catalán Grimory of Games son os autores deste RPG de acción 2D con mecánicas roguelike. Exploración, combates e nigromancia agárdanos nos escuros alxubes nos que confrontaremos grandes perigos para voltar a vida a unha sacerdotisa. Alba Soneira e Noemí Vázquez, coa propia compositora, foron as encargadas da localización ao galego. Por ela, Sword of the Necromancer foi finalista nos premios ETIP 2022 como mellor xogo en galego. Visita o Museo do Videoxogo en Cangas para coñecer este e outros moitos xogos que gardan sorprendentes relacións con Galicia.